modelo, ¿no? Que lleve incluidas medidas que eviten o expolio de Galicia por parte das empresas eléctricas que nos fan soportar aquí os impactos ambientais e dos cales non sacamos beneficios económicos no balance xeral. Pero ten que ser un cambio de modelo tamén enfocado á xustiza con Galicia, como decía, pero tamén á sostenibilidade do ambiental, camiñar cara a soberanía enerxética e a non dependencia enerxética, que é algo fundamental e non debemos de olvidar que, a pesar de que Galicia é exportadora de enerxía eléctrica, o que tamén é importadora en gran cantidade de enerxía primaria. É dicir, que Galicia, nesa proceso de espolio, xa agotou recursos fósseis que serviron para producir enerxía eléctrica para as instalacións de Alcoa e para exportar, pero ten que importar petróleo, ten que importar carbón, e, polo tanto, nós tamén consideramos que se debe de ir cara a un modelo que reduza a dependencia enerxética cara ao futuro. No contexto mundial, eu creo que é fundamental que Galicia empece a ter políticas que ata agora non ten. Sin unha mellora de eficiencia enerxética e a reducción do consumo eléctrico, esta loita contra a dependencia enerxética é imposible, por moito que sigan a medrar outras fontes de recursos como a eólica ou a hidráulica ou incluso no futuro a mariña, que por outra banda o fomento destas enerxías renovables tampouco trouxe unha reducción do espolio. O sector eólico pertence na súa gran maioría a empresas estranxeiras, empresas de fora, os ríos están ocupados por producións hidroeléctricas de empresas de fora e, polo tanto, non é xusto identificable as renovables cunha maior soberanía para Galicia, soberanía enerxética. E, por outra banda, esta é unha reivindicación histórica en Galicia, que é rematar con ese espolio enerxético. Pero tampouco nos confundamos, por iso a mí me parece acaído facer un estudo previo. Non nos confundamos. Modificar só a tarifa para servir supostamente a permanencia de empresas localizadas en Galicia, pero que siguen sendo industrias de enclave como multinacionais americanas, sin ningún outro tipo de medidas correctoras, sería desviar o espolio das empresas eléctricas ás empresas, por exemplo, de produción de aluminio. Si o cambio de tarifa sirve para que Alcoa, sin máis, teña enerxía eléctrica subvencionada e a cambio non se consigue que a produción de Alcoa revirta no propio país, estamos facendo cambiando un sector de enclave por outro sector de enclave, entendo eu. Polo tanto, o obxectivo é que Galicia sexa dona dos seus recursos, que se compense os impactos ambientais e a posta a disposición de recursos propios, polo tanto, nós coincidimos e hai que camiñar cara a un modelo que reduza a dependencia enerxética e que debe de ser en base a unha xeralización da produción distribuída. Polo tanto, agardamos que se aprobe porque sería moi interesante a elaboración deste estudio con datos e con argumentos. Creo que daría moita luz para o futuro deste país. Moitas grazas, señor Sánchez, para fixar o posicionamento.